O Festival Revenidas volvía este ano a normalidade e o facía cunha edición especial con 5 días de concertos. A súa celebración non puido ser máis exitosa e ao longo de todos os días pasaron polo Revenidas máis de 25.000 persoas. Pois bueno, que esta edición superou todas as previsións que tiñamos, as máis ambiciosas que tiñamos, pois as superou con creces. Creo que foi un éxito absoluto, non hubo ningún tipo de incidencia en ningún dos 5 días do festival e, bueno, e os números foron exagerados, superando todas as previsións as máis positivas que pudiéramos ter. O sábado foi o día no que máis xente asistiu ao festival superando os 8.000 visitantes. Entre os concertos con máis público destacan Zoo, As Tanxugueiras e incluso Daqui da Ría celebrando o concerto a 1 da tarde. O venres a banda que máis congregou foi Lendacaris e Boicot, o sábado pois posiblemente Zoo, a banda que máis público congregou, bueno, a parte da de Tanxugueiras. E, en xeral, todas as bandas que tuxemos, nós sempre cuidamos o tema, ten en conta que máis do 40% das bandas son galegas. E iso significa, pois, facer un concerto a 1 da tarde e congregar a 5.000 personas a un concerto de aquí da Ría. Pois iso só pasa en Revenidas. Toda esta afluencia de persoas tamén foi boa para Vilaxoán. O festival deixou de retorno na vila e na súa contorna máis de 1.300.000 euros. Unhas cifras moi importantes e que enchen de orgullo a unha organización tan vencellada á súa vila. Pois creo que é un orgullo para a xente que somos de Vilaxoán, e nós en particular que somos de aquí, pois poder facer en este pobo pois un festival deste nivel, donde pois a nivel de pool económico pois creo que superaron unha inyección económica de máis de 1.300.000 euros, e creo que para toda a contorna, para o Concello de Vilagarcía, pois é un éxito absoluto. A importancia de Vilaxoán para a organización viso reflexada na xornada do domingo, que foi aberto ao público para que toda a vila puidese gozar do xantar popular e dos concertos. Porque congregou a máis de 3.500 persoas e creo que a convivencia, depois de dimes e diretes e demais, pois volveu a ser a de sempre, aberto para toda a xente, onde a xente disfrutou e pasou no ben, máis alá que depois hubo os concertos gratuitos, a gala de circo, bueno, a tradición de Revenidas de todos os anos. A gran afluencia de público tamén fixo que o festival contase con máis de 500 traballadores entre camareiros, músicos e técnicos de son. Dende a organización celebran este éxito, pero ben complicado poder realizar un festival con tantos días nas vindeiras edicións. Estudarán as posibilidades para poder hospedar e dar servizo a todos os visitantes sen saír de Vilaxoán.